Vamos a empezar. Que tal, Anselmo? Que pasou? Que está Sabela aí a cantar. Perdón. Estrella de disco de Sabela esta noite. Porque teño boas noticias pos de Silleda e malas noticias pos de Ribeira. Que pasa? Porque, Escriben home, aquí que os de Cortegada e Silleda chamanlles sopeiros. E porque os de Ribeira chamanlle Merdeiros. Isto é certo. Bueno, isto que che Isto é dixeron- verídico. Bueno, eu paso yo a Carme Hermida. E tesme que contar A da nosa moza de Mandianes. que Tesme non é que moza de ninguén. E como traballa Por Mandianes, favor, pero home, sobre todo como traballa Mira na que cama liante. Non Mandianes. sei de Ya que ves, falan oye, con Mandianes, a ver. Claro que sí. Para de aí. De cotillo, entramos dereitos no cotillo. Ti Pasa de aí, pregúntalle. pasa. Bueno, Pasa. veña. Un aplauso para Anselmo Ríos. Marcha de aí. Unha doutora en filoloxía, profesora da universidade que nos está ilustrando esta noite sobre as nomeadas. E Moi interesante, ademais. Sí, moi interesante, moi divertido, ademais, é cultura popular. Vamos a dedicar o que vende contado que a inauguración do disco de Sabela a David Ceana que casan mañá en Meixome, concello de Lalín. Así que para ela, Sabela, e non perdan o que ven despois. Sorprendente. Pero agora é Sabela, o pico sacro presente. Si vas ao San Benitiño, non vayas ao de Paredes. Si vas ao San Benitiño, non vayas ao de Paredes, que hai outro máis milagreiro, que hai outro máis milagreiro. San Benitiño de Lérez, San Benitiño do Ollo Redondo, hei de ir a la miña nai se non morro, hei de levar unha bota de viño e un anaco de pan pro camiño. Que vida máis escraviña a vida dos mariñeiros. Que vida máis escraviña a vida dos mariñeiros. Veñen cansados do mare e mollados dos salseiros. Por o mar abaixo vai unha creta de pé, corre que te corre que na poder acoller, que na poder acoller, que na poder apillar. Por o mar abaixo vai unha creta a voar. Miña maruxiña, eso refrexo do claro luar. Miña maruxiña, chea de estrelas pola rúa vai. Miña maruxiña, eso refrexo do claro luar. Miña maruxiña, chea de estrelas pola rúa vai. Coloradiña de cara, eu non quisiera de ser. Coloradiña de cara, eu non quisiera de ser. Porque a mata colorada todos a queren comer. Porque a mata colorada todos a queren comer. E chisco por diante, e chisco detrás, e toca as cunchas, churras carraschas, churras carraschas, churras carraschas. E chisco por diante, e chisco detrás. Se escribira lo que vin al arriba en Monterroso. Se escribira lo que vin al arriba en Monterroso. Unha bella máis un bello da cabalo dun raposo. Ai, la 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 la, ai, la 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 la, ai, la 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 la, ai, la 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 la. Meniñas da Cruña de Amabre despexo,
Sabela dende o Pico Sacro no lugar. Hola, guapísima, como estás? Moi boas noites. Alegrámonos moito de que ven para aquí que Ai, te eu vou tamén me presentar alegro uns moitísimo. amigos, pero non Dime. sin antes chamarlle así, Sabela la Capitana, último disco de Sabela que hoxe presentamos aquí Pois no sí, lugar. a Así que capitana. felicidades. Moitísimas gracias. A ti. Estabas desexando estrealo e por fin chegou o Aquí, día. Aquí na tua casa, ademais. Hombre, aquí non Na faltaría tua casa. máis en o lugar. Bueno, ven para aquí, véñanse todos porque dicen, despois de Sabela, que home, é un gusto sempre escoitala, voulle presentar algo realmente insólito. Bueno, un aplauso para estes tres rapaces. Realmente son Sabela. Ven Sí, para aquí si es a tan ver. amable. Perdón. Son catro. Antonio anda por aí. Despois presentamos porque Antonio vai estar. Un aplauso para Tom, un aplauso para Xan e outro para Lester. Eles son todos mestres de música, todos son profesores do conservatorio. Coñecéronse en Ámsterdam, todos son galegos. Bueno, Lester é cubano, pero descendente de galegos, que cousa rara. Bueno, coñécense todos en Ámsterdam e ali comeza unha historia realmente curiosa. Todos eles xiraron polo mundo con orquestas sinfónicas, con orquestas filarmónicas, pero verán vostedes que cousa fan, porque eles dentro das orquestas e dentro do mundo variado da música dedícanse á percusión. Isto mellor que falalo, demostrámolo, de acordo? Estamos en directo, isto unha táboa, ti certifícao, por favor, Dende non ten nada logo que máis sí. que teñen cables poucos ou micrófonos para sonorizar, para que se coiten na casa. Ben, por favor, eles fanse chamar Odaico, pero máis adiante falaremos deso. Por favor, adiante, Xan, Tom e Lester. ¡Bravo! Sí, señor. Que maravilla. Dende logo podes facer música con calquer cousa. Bueno, non perdan o que van facer estes rapaces despois, porque isto nada máis que como un aperitivo, que lle chaman. Cando sí? chega unha festa, Ui. aperitivo. Algo curto, impactante, pero atención, cando suban ao escenario a que a montar non nos deixen de ver. A todo isto actuades na Coruña, cando? Mañán ás 9 no Palesco. Mañá ás 9 da noite en Pale. Bueno, todo un espectáculo de hoxe, nada máis que dúas pingalladas realmente fantásticas as que imos ver. Pois entón, citámonos para dentro un momento aí en Río do Estareo, Odaico. Acórdense deste nome, son galegos, son nosos, Odaico. Os de Arzúa contan chistes. A ti gustanche como contan os chistes Me de Arzúa? encanta, hombre. Simpáticos son, verdad? Sí, sí. No, contanos mellor que eu, bastante mellor. É bastante mellor que a mí. Sí. Lito.